Contribuir desde Ourense a paliar los daños causados por el terremoto de Ecuador. Ese es el objetivo de la gala solidaria que el próximo 11 de julio se celebrará en el Teatro Principal, organizada por la Deputación de Ourense, el Obispado y la región. Concreto para nós falar de Ecuador e falar de Jipijapa, que é onde temos as dúas parroquias que están levadas por dous misioneros, dous sacerdotes da nosa misión alén dos mares. Non? Evidentemente, puxémonos a traballar, pero atopámonos cunha realidade moi complexa, é dicir, a magnitude do acontecemento superaba os nosos esforzos. A región e dentro da Deputación, pois toda a nosa máxima disponibilidade para que este chamamento ás nosas conciencias se materialice nun éxito nesta convocatoria, que evidentemente ten un carácter marcadamente musical para entreter, pero que o que se busca, a filosofía deste evento, pois é que Ourense resposte e que resposte coa axuda económica, que como se concretan eses proxectos e esas cuestións que ten na súa mente este ourensán Manolo Rodicio, que, digamos, actúa como capitalizador de todo este movemento emocional, máis que movemento social, que tamén o é. La magnitud de los daños causados por el terremoto de Ecuador se conoció en Ourense gracias a Manuel Rodicio, un misionero ourensano en la región de Jipijapa. É unha honra estar en calquera iniciativa que desenrole un ourensán, pero moito máis nunha iniciativa que desenrolada por un ourensán que está loitando contra as desigualdades e axudando os máis febles en calquera parte do mundo. Non? Eu creo que Ourense é unha terra solidaria e demostrano este tipo de xente. Esta xente que está disposta a dar a vida polos demais, sin esperar nada a cambio. E esa foi a palabra máxica. Que podemos facer? E ocorriusenos que, pois, nós somos xente do espectáculo e facer un espectáculo eminentemente ourensán, no que participasen pois todas aquelas persoas que queiran ofrecer algo nese teatro principal. La gala, que estará presentada por Xosé Manuel Piñeiro y Tamara Pérez, contará con las actuaciones de la Real Banda de Gaitas, Emilio Rúa, María Doceo, la Coral de Ruada, Priscila, Lucía Pérez, Vizcaíno, Pepe Capelán, Daniel Minimalia y Alejandro Abad y el coro Colegio Padre Feijó. La entrada tiene un precio de 6 euros y hay una fila cero y un número de cuenta en el que colaborar.